O Partido Socialista Boirense denunciou hoxe o abandono por parte do goberno local das demandas por parte dos veciños para a mellora da Praza de Abastos, así como do Centro de Saúde. Foi onte a última vez que un veciño boirense se fixo dano despois de resbalar na Praza de Abastos. O PSOE asegura que sería necesario facer unha remodelación do chan, pois non é a primeira vez que pasa. As goteiras nos postos dos placeiros, os cheiros continuos e incluso os surtos que se dan a cotío, segundo anuncia Maneiro, son razóns suficientes para actuar na zona. É unha vez máis para denunciar as deficiencias, neste caso é o abandono por parte do goberno de Dieste e o seu equipo hacia pois, todas as demandas que se están facendo desde fai anos, desde o que é a Plaza de Abastos, por parte dos placeiros e por parte, neste caso, dos usuarios. Ao mesmo tempo, tamén facer un pouquiño pois a extensión ao que é o centro de salud. O primeiro, onte volveu a caer unha persoa no que é na Plaza de Abastos. Unha persoa que neste caso se fixo daño. A semana pasada caeu outra máis e vemos que a única medida que se toma por parte neste caso do goberno de Dieste é poñer un carteliño amarillo que poñe suelo resbaladizo, non? Ten o problema dos cheiros continuos. Levan pedindo un encargado desde fai moitísimo tempo para que velase un pouquiño pola seguridade, para que velase porque todo estuvera en orden e demais, e para evitar, en este caso, que grupos, entre comillas, organizados, fosen a dedicarse a hurtar dentro do que é da Plaza de Abastos ou a roubar, como xa pasou onte outra vez, que roubaron, en este caso, a unha placeira, roubaron as chaves, co resultado que iso conleva, cambiar todos os pechos, neste caso, tanto da súa vivienda privada como do que dos propios postos que ten ali, non? O Centro de Saúde Boirense está a ser tamén obxecto de mira polos socialistas de Boiro. Denuncian que as goteiras poden poñer en perigo aos usuarios se chegan a entrar en contacto co cometido eléctrico. Que temos, como volvo a repetir, a Plaza de Abastos, por un lado, é o que é o Centro de Salud, que é unha pena. Sí, fixéronse, desde a última denuncia, que fixen eu concretamente, o que fixemos os socialistas de Boiro, fixéronse dous retoques no que é no Centro de Salud, un que é o tema do porteiro automático que fai fecha a porta dispós de entrar calquer usuario dentro, e máis o tema da alfombrilla. Pero seguimos tendo problemas de goteiras a montes. Hoxe fun eu por ali outra vez e siguen estando da mesma maneira. A instalación eléctrica da mesma maneira, polo tanto, unha vez que a agua penetre para dentro, vai a facer, ao mellor, algún tipo de corte, como ven pasando, cada dous por tres. Temos o que é o caño da entrada que fai auténticas cortinas de agua cando está chovendo e hai que ir con roupa de aguas para poder pasar. Polo tanto, que se tomen as medidas de unha vez por todas, que se deixe de vender fume e que se poña a traballar, que para eso está cobrando un salario inmerecido e polo tanto o que se lle exige e o que lle exigen os ciudadanos é que en este caso cumpla co desarrollo do traballo del, que é solventar os problemas que teñen todos e cada un dos ciudadanos de Boiro. En definitiva, Maneiro asegura que o goberno local debería facer unha priorización dos gastos e denuncia actuacións innecesarias como o reasfalto da Avenida da Constitución ou a construción dun parque infantil.